Rosa Neiros e quere sumarme á iniciativa da Asociación Española contra o Cancro Santiago en Marcha, que terá lugar o vindeiro 24 de setembro en Santiago de Compostela. Con esta iniciativa procúrase recargar fondos para a investigación contra o cancro. As cifras din que nos próximos anos unha de cada tres mulleres sufrirán ou sufriremos algún tipo de cancro. A boa nova é que, grazas á investigación, a tasa de supervivencia na enfermidade incrementouse nas últimas dúas décadas un 20%. Disto de investigación sabe moito dende o CIMUS, da USC, co seu traballo diario, e a Asociación Española contra o Cancro, co financiamento directo. E queren pedirnos a nosa colaboración no próximo 24 de setembro nesta fantástica iniciativa Santiago en Marcha.